sí, paro no. Amador, también, a loita continúa. La siga, la rúa, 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 a loita continúa. Nos hoxe nos manifestamos, bueno, hoxe é o día de marzo, non é unha data histórica para o día da clase obreira galega, pero eso tamén está unido, pois, un pouco con a situación neste momento que está vivindo a Galiza, que está vivindo a comarca de Vigo e, por suposto, a situación que vive o Estado español. Pero, bueno, todo nos afecta. Entón, esta manifestación é unha manifestación en defensa dos salarios, en defensa das pensións e, por suposto, en defensa do emprego, non? Hai que darse conta que na comarca de Vigo, ademais, nos afecta de unha forma bastante brutal a situación que se está dando. É dicir, 37.000 desempregados e desempregadas temos na actualidade, e o sur da provincia, con unha dependencia moi directa ao que é a zona de Vigo, pois son 60.000 parados e paradas, non? Bueno, con ese panorama e con todos os seres que temos en este momento, eres de extinción, ademais que tamén son importantes, bueno, pues nos levan a que temos que dar algún tipo de resposta. Acórdense, señores da patronal, de que a CIGA é maioritaria na comarca de Vigo e no sector naval, e que, a igual que apoiamos hoxe aquí os traballadores da Asamblea de Parados do Naval, que levan acampando xunto nós ao lado dereito da manifestación, que levan acampando aquí desde fai 11 días, e que saudamos e mostramos toda a nosa solidaridade con estes compañeiros. Estamos con vos, compañeiros. Que non pensen que por perseguirnos desde a subdelegación do goberno, que é do PSOE, con actuacións fascistas, multándonos e judicializando o dereito á liberdade sindical, nos van a facer calar. Somos a CIGA, compañeiros e compañeiras, a organización máis importante da comarca. Miles de traballadoras e traballadores confían en nós como último recurso a todo tipo de atrocidades que se están a facer laboralmente falando, pero tamén no que respecta a outras cuestións relacionadas con o noso país, como a lingua, privatizacións dos servicios públicos e a deslocalización e privatización das caixas galegas, agredindo así a Galiza, tentando que non se desenrole como país para poder seguir sendo controlada, porque eles non teñen aprecio os galegos e as galegas, con o único interese de recaudar votos e seguir dándonos as costas a un pobo traballador e de futuro. Compañeiros e compañeiras, adiante, viva a clase obreira!